arroz con polo e verduras ao wok. Para a elaboración necesitaremos os seguintes ingredientes: unha cunca de arroz, sal, polo cortado en tiras, unha cenoria, pementos, unha cebola, brócoli, 2 dentes de allo, salsa de soia, aceite de oliva, xenxibre fresco, sésamo e pementa. Para comezar, enxabaremos o arroz en auga fría e engadiremos 2 cuncas de auga nunha pota. Botaremos o chisco de sal e deixaremos quentar. Máis adiante botaremos o arroz e poñeremos o lume baixo durante 30 ou 40 minutos. Mentres, picaremos o allo, relaremos un pouco de xenxibre e poñeremos o wok a quentar un pouco de aceite. Cando este quente, botaremos a mezcla. E cando este dourada, meteremos o polo. Salpimentamos ao gusto e mentre se cociña o polo, cortaremos as verduras. Comezaremos ca cebola. Despois cortaremos a cenoria en xuliana. Despois os pementos e por último un pouco de brócoli. Cando o polo xa este dourado e cociñado, retiraremos e poneremos a cebola a brandar e cando xa este branda meteremos as seguintes verduras. Cando este todo cociñado, xuntarémolo e poñeremoslle a salsa de soia. E cando termine o arroz, xuntarémolo todo. Remexeremos para que todo se impregne ben e teña todo o mesmo sabor. E xa estaría listo para emplatar. Recoméndovos botarlle un pouco de sésamo. E agora sí que sí, xa estaría listo o noso plato.